Vou comezar a miña rolda de prensa lendo algúns titulares xa non dos últimos días, sino das últimas horas. Armengol veta las enmiendas de PP y Junts para exigir elecciones a Sánchez. El juez afirma que Zapatero no ha logrado desvirtuar los indicios racionales de criminalidad con su declaración. Zapatero guarda silencio sobre las joyas halladas en su despacho. El socialista descarga en su secretaria Gertrudis su método de trabajo. El círculo de las cloacas del PSOE se cierra. La directora de la Guardia Civil oculta los mensajes que intercambió con Leire cuando ya conocía la cacería contra la UCO. Así, día a día. Zapatero saiu onte da Audiencia Nacional como entrou acusado de 7 delitos moi graves e na que o xuíz avisa de que persisten os indicios de criminalidade. Saiu como entrou e onte falou Zapatero como imputado o referente moral, ético e político dos socialistas deste país, pero sobre todo do sanchismo. Menudo referente. As súas joyas súmase á Axenda de Leire, á Cátedra de Begoña Gómez, aos pagos de Cerdán e ás mensaxes obscenas de José Luis Ábalos. Mentres o PSOE falaba fai tempo dunha mazá podre, agora evita falar desa árbore enferma dende a súa raíz que é Pedro Sánchez, ou, como xa se lle coñece, P.S. Estamos ante o goberno máis corrupto da historia de España e Pedro Sánchez pasará á historia como indutor financeiro e beneficiado do caso de corrupción máis grave da historia de España. Algo que é posible gracias aos socios deste goberno. Un goberno central sustentado por diversos partidos, entre os que se atopan os nacionalistas e independentistas galegos. O BNG é un partido que engana a todos os galegos e galegas que, lonxe de querer o mellor para Galicia, busca que o señor P.S. siga mantendo o seu sillón na Moncloa. Por que? Que intereses hai detrás? A esa pregunta é a que debe contestar Ana Pontón. Forma parte dese sector do Congreso que non ve suficiente que todo o que está acontecendo é fundamental para convocar eleccións nacionais, porque parece que non pasa nada. E por mor dese sector que cada vez deixa que se dilúan máis as súas liñas vermellas, todos os españois estamos vivindo a máxima degradación da democracia. Temos dereito a decidir quen queremos que nos represente e quen queremos que xestione e traballe por mellorar os nosos servizos e, o que é máis importante, que teña vocación de servizo público. Acaso o señor Sánchez ten esa vocación de servizo público? Pois mire, de servizo público non o teño claro, pero o que sí que percibimos é que Pedro Sánchez ten moita vocación de si mesmo, de manterse no poder a costa de todo e de todos. E así o está logrando. Como? Con enganos e secuestrando apoios. Apoios a costa de beneficiar a unhas comunidades por encima das outras. E algunhas aínda están conseguindo algunhas melloras para os seus veciños grazas ao desgoberno de Madrid. Pero temos que preguntarnos que está conseguindo Galicia con Pedro Sánchez na Moncloa. A resposta é desoladora. Nada. Nada. Esa é a percepción que temos dende o Partido Popular de Galicia, o partido da maioría dos galegos e das galegas. Pero parece que hai outra percepción, a dos nacionalistas e os socialistas, que consideran que Galicia sí se beneficia con Pedro Sánchez ao fronte no goberno central. E nos preguntámonos, de que nos beneficiamos? Aseguraba a semana pasada o delegado do goberno en Galicia que o executivo de Sánchez foi o mellor da historia para a nosa comunidade. Pero como vai ser o mellor da historia cando falamos dun goberno que goberna, ou mellor dito, que desgoberna sen orzamentos? Debemos vivir en Galicias diferentes, unha Galicia virtual e unha Galicia real. E esta última, a real, vemos como Pedro Sánchez e os seus ministros non deixan de atacar Galicia. Fagamos un pequeno percorrido. Escolas infantís. Un ano despois de que o Goberno central comprometera 175 millóns de euros para as comunidades autónomas para financiar a gratuidade da educación de 0 a 3 anos, Galicia recibiu
0 euros. Financiamento autonómico. Non queremos máis que ninguén, pero que tampouco menos, e insisto, dixo o presidente Rueda algo moi claro e que se entende moi ben, que o que é de todos, fálase entre todos. Dependencia. Lonxe de cumprir co 50% que establece a Lei de Dependencia, o Goberno de Sánchez recorta anualmente a súa participación e ten un trato desigual entre comunidades, creando así dependentes de primeira e dependentes de segunda. Educación. Galicia vén de perder un plurilingüismo, un programa exitoso en materia de plurilingüismo, como é o caso dos auxiliares de conversa, pola falta de acordo entre dous ministerios. Insisto, entre dous ministerios, o Ministerio de Educación e o Ministerio de Emprego. Incomprensible. E poderíamos seguir así con un listado moito máis longo, pero permítame que me pare nun tema que nos preocupa enormemente e amosa a hipocresía do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, que é a transferencia da AP9 a Galicia. Miren, este é o claro exemplo de como o Goberno Central e os seus socios traicionaron a todos os galegos e galegas. Unha traizón do PSOE, do BNG e de Sumar que rebaixaron o acordo que tiñamos en Galicia por unanimidade. Un acordo unánime no Parlamento de Galicia. Un acordo que apoiaron tamén os socialistas e os nacionalistas galegos. A que xogan estes partidos? Din unha cousa en Galicia e outra en Madrid. Menuda hipocresía. Ali agochan a cabeza e fan caso do seu líder, que pretende aforrar unha vez máis a costa do peto dos galegos e das galegas. Como incidimos onte na aprobación dunha proposición non de lei no Parlamento de Galicia, nós seguimos defendendo a transferencia da AP9, pero non a calquera prezo. De feito, o Goberno galego calculou o custo adicional que suporía para a nosa comunidade a nova proposta de transferencia e ascende a 3.938 millóns de euros. E nós queremos que veña acompañada polos recursos económicos necesarios para a súa xestión. Dicimos non á maniobra do PSOE, BNG e Sumar que rompe a unanimidade que se logrou e que se conservou durante 10 anos en Galicia. 10 anos cun acordo unánime que rachan agora os nacionalistas e os socialistas. Non queremos versións rebaixadas nin descafeinadas, pois abren a porta a impoñer hipotecas e obrigas aos contribuintes galegos para que? Para forrarllas a Pedro Sánchez. Xa está ben de que os partidos políticos galegos se poñan antes a carón de Pedro Sánchez e de costas aos galegos e galegas. Xa está ben desa hipocresía e de enganar aos cidadáns. Pois ben, dende o Partido Popular de Galicia non permitiremos que Galicia pague máis por as decisións que se adoptaron fora das nosas fronteiras, porque para nós o máis importante é Galicia e a súa xente. E estamos cansos de que cada día haxa algo novo que centre o foco na corrupción e non no que debería estar centrado un bo político, que é en traballar polos seus veciños e veciñas. Mentres asistimos a este espectáculo, dende o Partido Popular de Galicia seguiremos exixindo, demandando e reclamando o que lle corresponde a Galicia, sen medias tintas, sen recortes e, sobre todo, sen trampas. O Partido Popular de Galicia seguirá impulsando políticas públicas de calidade, tapando os ocos do Goberno central e centrado no que de verdade importa, Galicia e a súa xente, a que lle debemos seriedade e respecto. Pola miña parte nada máis, estou á súa disposición se queren facer algunha pregunta. Eu, máis deste asunto, quería preguntarle pola que lle parece a decisión da Fiscalía Superior que se manifesta en contra da decisión do traslado de Luis Villares e outra magistrada que non está suficientemente justificada e que non se acredita imparcialidade. Mire, eu non vou entrar en decisións que se toman en órganos de decisión, valga a redundancia, do Consello Xeral do Poder Xudicial. O Parlamento de Galicia aprobou onte unha proposición non de lei cos votos solamente do PP despois dun debate da noite anterior no que a vocera socialista Lara Méndez decía que se demostra certa animadversión judicial contra o PSOE, posto que o caso Kitchen ainda está en suizo e comezou hai moitos anos
pacto de investidura porque é bo para Galicia. Mire, acabo de explicar que o goberno de Sánchez non é bo para Galicia, porque acabo de poñer varios exemplos e poderíamos poñer máis, non? Pero, como decía, o último agravio e o último desprezo e a última traizón a Galicia do Bloque Nacionalista Galego é pactar co goberno corrupto de Sánchez pois unha transferencia da AP9 sin os cartos necesarios para que esa transferencia a Galicia non lle custe nada. E o que fai é aforrarlle os cartos a Pedro Sánchez. Ese nacionalismo non o entende ninguén. Unha autopista para Galicia, pero que Galicia pague o que lle corresponde ao goberno central. Un nacionalismo, a verdade, que mal entendido. En calquera caso, sorprende que o Partido Socialista defenda aos seus imputados, que creo que están en torno xa a 100, pois falando de casos judiciais anteriores e cuestións que están sendo xulgadas. Mire, o Partido Popular xa se presentou a unhas eleccións e os cidadáns españois tiveron a oportunidade de decidir naquel momento pois se aquel goberno pois non lles parecía ben que lles gobernase. Esa fase xa pasou, estamos noutra pantalla, estamos ante o goberno máis corrupto da historia de España, que entrou no 2018 cunha moción de censura ao cabalo da limpeza da corrupción. E quen defendeu esa moción de censura no Congreso dos Deputados foi o señor Ábalos, precisamente. Precisamente o señor Ábalos, o que viña a limpar de corrupción o goberno de España. Hoxe está en prisión. E mire, os tempos da xustiza os marca a xustiza. E se hai procedementos que van máis rápido e outros máis lentos, como comprenderá, non é nin por mor do lawfare, ni por mor dunha conspiración da ultradereita, da dereita, do trampismo, de non sei cantas cousas máis a que lle queren botar a culpa, pois eles. E o que debería de decir o Partido Socialista é, se non teñen nada que ocultar, é, oiga, pois decir que se investigue todo o que se teña que investigar e que ponga a disposición da xustiza, pois todo o que queira investigar a xustiza, porque nada teñen que ocultar. Pero esa non é a cuestión. O Partido Socialista non fai eso. O señor Zapatero onte, para a súa defensa, non fixo eso. Non aportou absolutamente nada que acreditase que eses indicios que hai contra ele poden desmontar facilmente. Non. E máis, non é capaz de xustificar de onde saliron unhas joias que están tasadas por 1,3 millóns de euros. Tasadas, ollo, a precio de valor catastral, Eso non é o precio do mercado, porque parece ser que falta o IBE e faltaría valorar se están montadas pois dun xeito que tamén engade valor ás pedras, non? Por tanto, se o señor Zapatero, despois dun mes, non é capaz de xustificar de onde salen esas joias, a verdade é que o Partido Socialista ten moi difícil justificar que Zapatero, pois, cando menos, non defraudou ou a Facenda Pública ou, como di, ese auto judicial que pode haber un delito de contrabando. Por tanto, os indicios que hai non os fabrica ningún partido político, nin da dereita nin da ultradereita. Os indicios criminais contra Zapatero, contra Ábalos, contra Cerdán, contra Leire Díaz, contra o Partido Socialista, estaban no despacho da oficina do señor Zapatero, na sede de Ferraz do Partido Socialista, na casa do señor Cerdán, na casa do señor Ábalos, nos dispositivos electrónicos do asesor do señor Ábalos, o señor Coldo, nos dispositivos electrónicos do señor Cerdán, nas axendas de Leire Díaz. Oiga, todo eso non o tiña nin a dereita nin a ultradereita. Toda esa cantidade de probas estaban na casa dos socialistas e nas sedes do Partido Socialista. Por tanto, terán que explicar pois que toda esa actividade probatoria que tiñan eles a disposición de quen a quixera ver, pois forma parte dunha actividade delictiva dunha organización criminal, como así están dicindo pois os primeiros pasos dunha instrucción judicial. Detectan vostedes, como din algúns observadores, algúns analistas, que dende o PSOE e dende o goberno baixou o grado de defensa cerrada inicial a Zapatero? Bueno, só hai que ver a sesión de control de onte. A sesión de control de onte, o presidente Sánchez non foi capaz nin siquiera de decir Zapatero. Por tanto,
supoño que pasará a ser esa persoa da que vostede me fala, que é o habitual no Partido Socialista. A alcaldesa de Santiago queixase de que o presidente da Xunta non se reúne con ela. Cree que Alfonso Rueda debería recibir antes das eleccións municipais? Bueno, eu descoñezo cales son os temas que lle quere trasladar a alcaldesa de Santiago ao presidente Rueda, pero en calquera caso o presidente Rueda xa se ten reunido ca alcaldesa de Santiago e coñece perfectamente as necesidades da cidade. Non sei que é o que lle quere pedir, en calquera caso, mire, cando quiso a taxa turística, pois se lle deu a taxa turística. Cando quiso máis cartos para a capitalidade de Santiago, se lle deron máis cartos para a capitalidade de Santiago. Cando quere declarar Santiago zona tensionada de aluguer, pois a Xunta lle dá esa condición. Por tanto, o que ten que facer a señora San Martín é xestionar a cidade, xestionar pois a limpeza, xestionar os fluxos turísticos, que polo que se ve, pois o único que conseguiu é que a turismofobia do Goberno de Santiago se implante e cada día recibamos menos turistas, non? Ben, eu creo que a señora San Martín o que está é nerviosa porque ve que o tripartito que hai en Santiago pois esmorece, dá igual votar o PSOE que o Bloque que a Compostela Aberta porque son todos o mesmo e, por tanto, a única alternativa para que Santiago saia desa oscuridade na que o meteu o tripartito liderado por Goretti San Martín sexa Borja Verea e que poña luz nunha cidade que ahora mesmo está absolutamente a oscuras. Moitísimas gracias.